Un día, hai moito tempo, 3 bacterias decidiron traballar en equipo e fusionarse. Así naceu a primeira célula, e o demais xa é historia. O noso domador de bacterias é, como sempre, Esteban Fernández Moreira, de bacterias e outros bichos microscópicos. Moi boas tardes, Esteban. Hola, boas tardes. Bacterias e outros bichos microscópicos, porque neste circo de bacterias o protagonista non é a bacteria, pero sí un lévedo. Sí, neste caso o lévedo da cervexa é un fungo, non é unha bacteria, pero bueno, nos laboratorios moitas veces empréganse individuos modelo, non? E neste caso, pois, empezaron a traballar con un lévedo de cervexa. Travisano, que é o investigador que fixo este traballo, formouse con Richard Lenski, que é un clásico da microbioloxía. Richard Lenski fixera uns experimentos simulando a evolución con bacterias, non? El collera un cultivo de bacterias, o dividiu en 10 e o tivo durante 10 anos cultivándose. Entón, ao final, tiña 10 poboacións de bacterias completamente distintas, non? Digo isto porque Richard Lenski formou, a su vez, moitos investigadores, Travisano un deles, é unha escola de investigadores que en vez de describir o que fan son preguntas, son moi imaginativos. Que en vez de tomar nota o que fan é manipular as bacterias, outros microorganismos, para corroborar as súas hipótesis. Sí, eles, por exemplo, Richard Lenski empezou a traballar en altruismo e en egoísmo no mundo bacteriano, porque claro, eles miraron, por exemplo, en Mycococcus santus, que formábanse, por exemplo, cando había escasez de nutrientes, unha especie de fungos, e había unhas bacterias, todas proviñan da mesma bacteria. Había unhas bacterias que formaban o que era o talo do fungo, eran unhas bacterias altruistas porque non tiñan a posibilidade de esparcirse a outros ambientes, e as que estaban arriba de todo eran as egoístas, as que se ian transmitir. Entón, esta corrente de pensamento leva a xente como Travisano a facerse preguntas, non? E a pregunta que se fixo... Preguntas de máquina de café. De máquina de café, sí, de feitos. Ele estaba co seu investigador postdoctoral, Radcliffe, dicindo, bueno, cal sería o experimento máis molón que poderíamos facer, non? Entón, dixeron, bueno, o que sería moi chulo sería ver como evolúe un microorganismo unicelular até formar un organismo multicelular, non? Estudar se é posible ver nun frasco, o mesmo que fixo Lenski, non? Ver a evolución nun frasco, ver a evolución de unicelular a multicelular en un frasco de cristal, non? E como fixeron? O experimento é moi sinxelo e moi elegante. Eles colleron un frasco de vidrio e empezaron a cultivar os lévedos de cervexa. Entón, cando xa tiñan unha concentración de lévedos de moitos millóns, pararon e deixaron que o líquido acougara, se estivera quieto. Entón, por decantación, empezáronse a acumular unha serie de lévedos no fondo, que eran os máis gordos, os que máis masa tiñan. Entón, o que eles fixeron foi tirar todos os demais e quedarse cos que estaban no fondo. Esos os cultivaron, e así o fixeron durante 60 días. É dicir, meter unha presión selectiva, é dicir, solamente collían os máis gordos, os que serían primeiro o fondo, non? O sea, que fixeron unha selección artificial de tal xeito que os que tiñan máis posibilidades de sobrevivir eran os que quedaban abaixo dos botes. Claro, porque os demais os tiraban. É dicir, o mesmo que fixo a humanidade cando colleron os lobos, empezaron a domesticar os lobos. Entón, por exemplo, os mexicanos querían ter cans pequeniños e pouco pelo, que foran como as galiñas, que comían os lixos e así tiñan un xeito de convertir o lixo en proteína. Pois, de cada camada mataban os máis grandes e quedábanse cos que tiñan menos pelo e máis pequenos, e dese xeito tiveron a raza Chihuahua. Se ti querías por exemplo, un can que te protexera dos lobos, pois collías da camada que tiñas os máis fortes, así tiñas o San Bernardo, non? E desta selección artificial que fixeron estes investigadores americanos no lévedo da cervexa, que conseguiron? Que saído aí? Saíron pois como unha especie de grupiños de células que xa estaban xuntas e non podían vivir doutro xeito, é dicir, non había xeito de separalas. En 60 días entonces pasaron de seres unicelulares a pluricelulares. Increíble, non? Sí, sobre todo porque eles miraron que esos grupiños non eran o azar, é dicir, eles estaban realmente unidas, e que ademais esos grupos
se propagaban por división, é dicir, eles facían como fan moitas plantas, é dicir, todo o mundo na casa sabe que as plantas podes quitar un esqueje, non? Podes arrancar un fragmento, poñelo noutra maceta e eso crece. Pois isto pasaba o mesmo. O que miraron era que se podía quitar un pedaciño dese grupo e ese daba lugar a outro grupo de células. E que polo sitio onde rompía o propágulo, é dicir, este trociño que se separaba do trozo máis grande, había procesos de suicidio celular, é dicir, había unha serie de células que decidían romperse para permitirlle a ese trociño sair e conquistar outros ambientes. É dicir, había suicidio, había altruismo. O sea, que traballaban como un equipo, estaban especializadas en esa primeira especialización na que uns microorganismos originalmente deciden sacrificarse polo ben dos outros, non? Outro caso de altruismo, non? Sí, bueno, teño que decir que isto que chamamos suicidio celular non é unha quimera, chamase apoptosis, é algo que está moi estudado en bioloxía, porque, por exemplo, no cáncer estudose moitísimo, é dicir, ti, por exemplo, tes unha célula do páncreas e a sacas fora do páncreas, esa célula, a non estar en contacto con outras células, se suicida, non? En cambio, unha célula canceríxena non fai iso, non? Por eso se estudou moito. Hai moitos reactivos, podes estudar eles con esos reactivos que están comerciales, que están en calquera catálogo de bioloxía celular, miraron que os propágulos, eses trociños do grupo de células, se saían do grupo máis grande por suicidio celular dunha serie de células. Sí. E supoño que isto poderá dar pistas sobre como este paso entre seres unicelulares a pluricelulares, pistas de como é a xenética que vai aí dentro. Por suposto, é dicir, agora a seguinte pregunta é empregando unha técnica que temos agora, que é a secuenciación masiva. Entón, agora o que van facer é coller o lévedo de cervexa, mirar como ten organizados os seus xenes, o lévedo unicelular, e coller os lévedos despois de 60 días de evolución, cando xa forman unha especie de grupos de células, e ver que diferencias nos xenes, nesa gramática xenética, que diferenzas ocurriron para que eso ocurra. A vindeira vez que tomemos unha cervexa podemos facer unha sesuda reflexión de que miles de anos o home levamos domesticando os microorganismos, algúns pro noso deleite e outros para coñecer aínda máis como funciona a vida. É fantástico porque ademais a humanidade, os primeiros microorganismos que domestica son o lévedo de pan e o de cervexa fai 8.000 anos, e agora seguimoslle 8.000 anos despois de domesticados facéndolle preguntas para continuar nese paso da humanidade na domesticación dos microorganismos. Xa sabemos, na vindeira pinta temos tema de conversa garantido. Moitas grazas, Esteban, por traer unha vez máis o teu circo de bacterias. Moitas gracias a vos. Son 3. Teñen unha curiosidade